A carreira pola diversidade de Ámbar cumprirá a súa 11ª edición o vindeiro 11 de maio. Percorreránse 5 km e haberá tamén unha andaina, proba solidaria na que o recadado irá para financiar actividades desta entidade social. Ese é un clásico no calendario de actividades de Ribeira que un ano máis vivirá a emoción da carreira pola diversidade de Ámbar. A 11ª edición desta proba deportiva e solidaria terá lugar o vindeiro 11 de maio e partirá, como ven sendo habitual, da esplanada de Coroso ás 10 da mañá. Unha proba cunha importancia relevante aquí na comarca, porque é unha proba que dá visibilidade ás persoas con diversidade, tamén resaltar todo o traballo que está facendo a Asociación Ámbar, non só nesta proba característica proxecto pioneiro que é as carreiras e máis o que é a andaina, senón tamén todo o proxecto que ten de comunidade, que fai todo ao longo do ano, o traballo que fai para a inclusión e integración dos usuarios e das usuarias na nosa sociedade, non? Animou a todas as persoas a sumarse a esta iniciativa, xa que hai habilitada unha fila cero para as persoas que non poidan acudir á proba. Inscricións que teñen un custo de 7,50 € e que poden formalizarse en cronotec.es ata o 6 de maio. A presidenta de Ámbar, Milagros Pérez, agradeceu a colaboración do Concello nesta cita solidaria e inclusiva. Esta carreira é unha proba pioneira que empezou facilitando ás persoas con diversidade funcional a poder participar en igualdade de condicións que as persoas salindo en grupos, salindo en equipo, facendo equipo como tal e dándolle o seu hueco na sociedade como todos consideramos que ten que ser. Entonces, ese é un punto plus da carreira pola diversidade que desde Ámbar queremos sempre remarcar. E tamén destacou a importancia de todas as empresas colaboradoras nesta cita. Un dos integrantes do grupo de running de Ámbar, Manuel Alonso, participará na proba e compartiu a súa rutina de adestramentos. Es moi boa, entrenamos con a Beán todos los miércoles por el monte, vamos hasta la pedalada entrenando, bajamos entrenando, estiramos aí, piernas, músculos, estiramos para no lesionarnos y después al acabar vinimos para Ámbar, nos pegamos una ducha y que se inscriban todas las personas para a carreira por a Universidade de Ámbar. Xa que todo o recadado na mesma irá destinado a organizar actividades e saídas para os usuarios de Ámbar. E unha vez máis a proba está pensada para diferentes categorías, ademais de contar con andaina. O día 11 de maio ás 10 da mañán vai salir a proba absoluta, que hai outras categorías tamén, como a zapatilla inclusiva, como a handbike. Un pouquiño despois, ao acabar a saída, esa vai empezar a andaina, que son 3 km, que se pode facer con mascotas, que é para todo tipo de públicos, que para os que non estén ao mellor acostumados a correr esos 5 km se lle vai facer máis doado e poden participar. Ademais de, como dixo Xavi, está o dorsal cero, que para quen queira participar e non poida estar presente e queira apoiar a causa, que se pode inscribir na páxina de Cronotec. As inscricións das categorías infantís serán gratuitas e contarás ademais con sorpresas, sorteos e música en directo. Pola súa banda, o concelleiro Fernando Abraldes destacou o labor de Ámbar dende a súa creación. Traballos que fai durante todo o ano, tanto estas carreras, ou sobre todo esta carreira pola diversidade, que é o 11 de maio ás 10 da mañán, que se poda acompañar todos os veciños que queiran de todas as parroquias e máis todos os concellos lindantes con nós, que sería moi bo incluirse canto máis xente para acompañar este evento tan bonito que temos. Temos este QR aí para escribirnos. O vindeiro 11 de maio a carreira de diversidade de Ámbar tomará Ribeira un ano máis.